Bueno, ollo estas imaxes dunha cámara de seguridade, atentos á muller da chaqueta azul vaqueira. Parece que está lexindo o libro que queren mercar, pero o que realmente está facendo é lexir, aí o tedes, o que vai roubar. Está o metendo no bolso. Andaba vixiando a dependente no momento no que se ausenta da mesa, vai ela, meteuno no bolso e despois marchou. Estas imaxes son do luns, pero o martes esta muller volveu. Aquí tedes as imaxes do martes. Manuel, este home que está á dereita, é o dono da librería. Xa viu as cámaras de seguridade do día anterior, xa a pillara. El estaba atento, pero deixou na soa na parte de atrás, porque ollo o que está facendo. Agochar entre eses libros roupa roubada noutras tendas. Roupa que levaba no bolso e aí a vedes veña a botar moreas detrás dos libros. Parece que estaba facendo sitio no bolso para lebrar máis libros dali, pero o que estaba facendo realmente era liberarse de todo o roubado, porque se a pillaba a policía, o botín non sería tan cuantioso. E así foi, porque ese martes Manuel retivo na libraría ata que chegaron as autoridades. Bueno, impactados, con estas imaxes absolutamente, porque menos mal que había cámaras de seguridade e Manuel puido ver o que estaba pasando no seu negocio. Falamos xa a esta hora, 8:11 da tarde, con Manuel. Manuel, moi boas tardes. Boas tardes. Como dicimos, Manuel, menos mal que estaban esas cámaras de seguridade, porque é difícil de creer o que acabamos de ver. Pero a min asaltame unha dúbida, Manuel, porque ti o martes pilla a nallada, xa sabías que era, estaba esperando, e chamas a policía. Ven a policía, entendo, e lévana, pero que onte mércores, Manuel, esta muller volveu pola túa librería. Que che quería exactamente? Bueno, é como un guión de cine, é todo un pouco surrealista, non ten moito sentido. Ela o martes lle dije que tiña que devolverme o libro, que ela quería pagarme o libro, de repente fixo un drama, un teatro, o sinto moito, non sei que, non sei canto, bueno, estuvo ali falándome todo o rato, mentras, bueno, eu estaba evitando que pudera escapar da librería. Bueno, pues ela iba colocando a roupa nas distintas estanterías que roubou en 7 tendas da Coruña, es decir, 7 tendas do centro da cidade que ha saqueado. Esta señora fai un tour todos os días e vai roubando en todos os lados da cidade na nosa librería. Nosotros a podemos coller o martes, pero o luns, si te fixas na bolsa que leva, donde mete o meu libro, ya va chea de material roubado, porque se ve un bolso cheo de Claro, Manuel, pero cando chega a policía hai que a chamas ti directamente a tua librería, que é o que di esta muller e sobre todo como actúa a policía? Nada, que foi un error, que foi un despiste, porque además é unha persoa que viste ben, aparte a apariencia que ten non é de unha persoa normal, ten 55, 60 anos. Esta persoa é de Madrid, aparte vive, según o que escoutei, en Betanzos, e ten unha casa tamén aquí na Coruña, pero se dedica, ya no, por lo que investiguei e sei de outras tendas da cidade, a máis tendas de marcas importantes, que me han dito que a ten denunciada, xa fai tempo, que sigue roubando. Eu en un principio pues pensaba que estaba enferma, que é cleptomanía ou tal, no, pero é moi lista e sabe moi ben o que fai. Ela deixou entre as estanterías unha bolsa con un kit de roubo, es decir, con alicates, con tiseiras. O sea, que ela leva un kit de roubos en riba. Sí, ten un kit de roubo encima que levaba no bolso e que deixou na librería para que non ya pillara a policía. Entón estamos falando dunha profesional, dende logo que sí, Manuel. No, é unha profesional porque leva moitos anos, xa está denunciada en Madrid, tamén por roubos, e agora está saqueando a Coruña. Claro. Manuel, quedamos en tempo, pero entendo que esta muller está na rúa en liberdade. Quedamos en tempo, se podes contestar rápido, por favor. No, está en liberdade e hoxe roubou en outra tenda na Coruña. Mi madriña. Ai, meu Deus. Bueno, Manuel, pois eu creo que obviamente temos que seguir en contacto contigo, porque polo que vemos esta muller segue na rúa e polo que dis segue facendo das súas. Así que moitas grazas por contarnos esta historia, estaremos en contacto, Manuel, de verdade que sí. Gracias a vos por difundilo, porque hai que quitala da calle esta señora. No, dende logo, e das tiendas. Grazas, Manuel. Sí, nada.